do que podía pasar, pero bueno, a verdade é que cando nos meteron o primeiro gol fixemos bastante daño, despois non éramos capaces de sair, non? Tiveron o control do partido todo, prácticamente todo o tempo e non roubábamos e non éramos capaces de sair. Esta foi unha gran oportunidade, pero que ten este Compos? Velocidade... Sabe moi ben o que xoga, é moi difícil quitarlle o balón, tan pronto lle rouba, se teñe unha presión moi alta, xa rouban eles outra vez, ou non éramos capaces de combinar, non nos duraba nada o balón, a verdade é que foron moi superiores. Ademais, é un equipo que xera moitísimas oportunidades de gol en todos os partidos, e que agora ten un factor, non sei como consideras o factor primo, ímolo ver marcando ese auténtico golazo, é un factor que pode desequilibrar unha liga. Sí, está claro, non? É un pedazo dianteiro, non? Xa demostrou na outra época que estivera aquí. Xa vestivo tres e meteu nos. A verdade é que é un dianteiro diferente que creo que lle vai dar moitos goles e moitos puntos. O xogador que veu aquí o Compos, que saiu reforzado no seu caché, que estivo en segunda B, que estivo noutras ligas, en concreto na liga islandesa, e que agora volveu a Sociedade Deportiva Compostela. Esta finalización é complicadísima. Complicado. É que, bueno, o que pasa é que non nos sorprende, porque é que xa o coñecemos. Faltou o gol de Iker, que realmente esperabas este inicio de temporada, marcar 13 goles a estas alturas. En todas as categorías de primeira, segunda B, terceira, só hai dous xogadores que superan eses 13 goles. Sí, é verdade que está sendo un principio de ano que houbera fermado. Se me din ao principio, pois seguramente non houbera creído, non? Pero, bueno, é verdade que están entrando os balóns, nós non temos 10 ocasións por partido, pero, bueno, as 2-3 ocasións que estamos tendo, estou nas metendo, é verdade que unha magoxe, esa molestia no adutor que houbera me gustado marcar en San Lázaro. Está pensando o vosso rival da vindeira semana, esas molestias, que descanse aí... 15 días, non? Bueno, esperemos que non sexa nada, non? Foi o viernes adestrando, un mal xesto, e hoxe foi un poquinho máis, no cantamento volvín susto resbalar, e abrín así o adutor, esperemos que non sexa nada, e poder estar para a semana. Aí está, o terceiro gol, marcado pola Sociedade Deportiva Compostela, marcado polo que foi o xogador da xornada, Óscar Primo.